Lucía para G-Face, Eva vai por Marcos para poñer no borde. Vente comigo. Vente comigo por aquí. Vente comigo por aquí porque... Eu creo que que nos coñece un pouco, que pase todas as tardes con nós, darse conta de que é un luxo e un orgullo compartir traballo con Raquel Atanes. Creo que melloras a vida de todos os que rodeas e iso non é doado decir de calquera persoa. Estamos moi orgullosos de ti, estamos moi felices e además creo que para a audiencia é maravilloso que compartiras o teu embarazo con eles e todas as fases que vamos pasando. Pois a verdade é que para min foi unha sorte tamén, porque pois é un proceso moi intenso en moitos sentidos e chegados a este punto, a verdade é que o único que me sae é dar as grazas precisamente en primeiro lugar esa audiencia da que falas e a todos os que nos ven cada tarde dende as súas casas, que nos deixan entrar directamente nos seus salóns, porque eu de verdade non agardaba tantísimo cariño por parte de todos, tantas mensaxes bonitas, tantos vos desexos, tantos detalles que me fixeron chegar cada semana ao plató. Sinto que non merezo tanto e quero darlle un bico a toda a xentilla que nos ve dende a casa. Moitas grazas por todo, marcho co corazón moi cheiño. E tamén te quero ter un momento para agradecervos a vos. Pode ser agora? Espérate un poquinho, porque non tens que recibir máis cariño, porque todo isto comezou, como sempre nos trae Raquel Atanes, noticias en forma de bombazo. Ai, que se me puxeron os velos de punta e todo. Vamos a ver, é un auténtico bombazo. Que nervios. Pero é bombazo. A ver, seguimos de dúbidas dese bombazo, desa noticia que nos vai cambiar as vidas. Raquel Atanes. Pois a familia do quen anda aí parece que está medrando porque vou ser mamá. Dame notas cousiñas. Noto cousiñas. Xa bautiza o padre Patiño, Con todo cariño, teño que saudar primeiro a Raquel, porque Raquel ten un saúdo dobre, o da parroxiña que leva. Noraboa, e que me alegro moito por ti, xo, sabes? Sí. Pero bueno, ahora prepárate. Que me queda? A ver, enseña, Por favor, que cousa bonita. Son uns pantis e unha parte río. Ai, que ten capotiña tamén. Mira, que cousa. Mandaron unha amiga do programa, unha amiga especial que se chama Dorinda. E que isto é unha cousa que sí que me emociona moito, que a xentiña que non coñecemos personalmente, pero que nos ve cada tarde. Teño o detalle de pasar 15 días facendo esta xoia, non teño palabras de agradecemento. Dorinda, mandoche unha aperta enorme. Ai, que cousa. Iso que lle chaman un dudú. Sí. Que é para o neno ou para a nena? A nena. Pois non se sabe Creo que é unha nena. polo de agora. Ai! Xa te reví! Xa podemos ver como vai ser esa criatura. É túa nai. E mira, ai! Aí está! Eso que está facendo sí que me sona ver nas películas, cando hai unha secuencia que hai un grupo de embarazadas que están nunha clase de pilates. Películas, sí, Non fan esa historia, é verdad? Ai, que tardiña me espera. Eu non estou para estes sobresaltos. Raquel Atanes decidiu compartir con todos nós e con todos vos o nome do seu fillo. En honor do meu papá, o meu pequeno vai se chamar Martiño. Quería aproveitar o momento para ter un agasallo, un pequeno detalliño. Ai, é para ela, pero efectivamente, para que xa leve sempre aí posto, non moi. Como me gusta, Parabéns. moitas grazas. E se estamos especialmente emocionados é porque es unha compañera increíble e é un gusto poder estar día a día contigo traballando. Sexa onde sexa. E vai ser tan bonito, un aplauso grande para Raquel Atanes. E para ver a papá tamén. Tamén, por la parte que lle toca, claro que sí. Wow, pasa por aquí, sí, tamén. Ai, cantas emocións. Esto sí que non o vi a vir eu, pero teño que decir, Marcos Pereiro, sácanos de aquí. Ai, a ver. Ui, todo pode ser. Onde está Marcos? Me das? Ahora que tibia que entra e non entro, tío. Ai, que agasallo. Vamos, xa te quería traer antes, pero... Ai, que bonito. Ai, ¡mua! Oh, E que é isto, por favor? Mira. Isto é de todos. O bonito é o que está aí. Despois... Ai.
Pero de todo o equipo, Pero non? están Que chorando maravilla. todos, Pero se xa me regalaron de Pero todo, que unha felicidade. xa non teño onde Sí, meter por máis iso. cousas, todos os departamentos, ata a última persoa deste programa. Esto no me tes, fixo eh. algún No, esto no. agasallo. Ai, ai, Esto no ai. tes. Que nervios, racho con todo, Sí, sí, non? sí. Sí, Racha, rompe, sí, sí, sí. o do de dentro no. Ahí está. Ai, que ven todo firmado por detrás. Ai. Que será, que será? Ao revés, A ver, a ver, Marcos, a ver. quen contaba, A ver, a ver, a ver. Carmen, tira, tira. Todo controlado. Aquí, por aquí, por aquí. Ai, que xa adiviño. Ai, que momento máis bonito. Que chulo. Muy bien. Ai, e por detrás, o máis importante. Os vos desexos de todos los compañeiros. Está asignado por todos los compañeros y ahora no sé si puedes ver na casa, pero están todos los compañeros y compañeras detrás das cámaras y é porque te queremos muchísimo y te respetamos. Oito. Ai, bueno. E que te queremos moito Ai, estamos todos aquí. e que moita sorte nesta etapa nova, en serio, e disfruta moito porque é moi bonita, mami. Estou desexando vivila de preto con todos vos, de verdade, quero rematar simplemente agradecendo, non teño palabras. A verdade é que este programa que facemos cada tarde pois é un programa moi exixente porque é un programa diario de 3 horas en directo. Queremos sempre facer o mellor programa posible para todos vos e por iso compartimos aquí tantos momentos, tantas emocións que somos de verdade unha familia, como nas mellores familias. Disfrutamos, pelexamos, abrazámonos e celebramos e eu sentime este tempo un membro moi querido desta familia bonita. Grazas por apoiarme tanto, por coidarme tanto, por celebrar comigo cada boa noticia que apuntaba que todo ia ben. Agardo estar moi prontiño con todos vos de volta, nesta que sinto como a miña casa. Queremos moitísimo a todos e vou vos notar moito de menos. Grazas. Nos a ti. Vémonos o luz. Isto é un deica logo para Raquel Atanes, volverá pronto. Sácanos de aquí, compañeros de A Voltas co Prato. Vémonos o luz. Chao, Pito.